As cámaras de seguridade captaron esta muller roubando a caixa das propinas ata en 4 establecementos. Algunhas das afectadas coñecen a ladroa e queren alertar para que imaxes como esta non volvan repetirse. Petos en perigo. Hoxe, no termómetro. 12-13 minutos, efectivamente, varios comerciantes de Vigo poñen o grito no ceo porque esta mullera que xa teñen perfectamente identificada, de feito, están distribuindo entre elas a súa fotografía para detectar cando entra no establecemento. Está especializada en roubar as propinas. Non foi un, nin dous, nin tres, senón ata 4 os locais de Vigo que gravaron como unha muller lle roubaba o peto. O certo é que é difícil cuantificar os roubos que esta ladroa de petos leva ás súas costas. De sobra coñecida nos barrios vigueses de Coia e das Travesas, comezaba os seus roubos alá por finais do 2024. Do que sí existe certeza, e as imaxes así o demostran, é que a ladroa de petos levou as propinas dun salón de peiteado, dun centro de beleza, dunha panadaría e dun centro de manicura. O pasado 5 de marzo, unha suposta clienta chamaba ao timbre dun salón de peiteado de Vigo na procura dunha cita para esa mesma tarde. Mantendo a conversación en todo momento, a ladroa aproveita un despiste para cubrir o peto co seu abrigo e escondelo de forma sixilosa pero moi veloz. A pouco de coñecerse esta noticia, 3 negocios máis facíanse eco duns feitos xa reincidentes. A propietaria dunha pastelería situada na avenida de Balaídos foi outra das vítimas. A ladroa non só levou o peto do local, tamén conseguiu enganala noutra ocasión para entrar na súa casa e levar os aforros que a súa filla pequena tiña gardados. Outro dos roubos dignos de película foi o que sufriu a propietaria dun centro de manicura o pasado mes de xaneiro. Nesta ocasión, a ladroa tivo que escoller entre os 3 petos de propina que había no mostrador e atinou, xa que levou o que máis cartos tiña. O último roubo perpetrado por esta experta produciuse a pasada semana nun centro de beleza e bronceado do que levou uns 200 euros. De novo con cámaras polo medio, podemos ver como a ladroa repite o seu modus operandi. Esta amiga do alleo non ten miramentos nin con amigas nin con coñecidas. Moitas das afectadas non denunciaron os feitos xa que a coñecen desde cativa, pero sí que alertaron por redes sociais para evitar novos roubos. Ata cando seguirá actuando a ladroa de petos? Pois iso é o que se preguntan en establecementos Padín coma no que ti te atopas onde tamén a coñecen, non? Sí, así é, porque ademais é que nos atopamos no establecemento que foi a súa última víctima. Moi bo día, Rebeca, como estamos? Buenos días, mal, indignada. Como vos destes conta que vos faltaba o peto das propinas? Pues un cliente quiso echar propina y el peto ya no estaba. Me llama mi hermana y me dice que revise las cámaras. Nese momento saltan todas as alarmas, evidentemente, Rebeca chama a súa irmá Sheila e esta revisa as cámaras. Sheila, ¿qué pasou? Ti que viches nas cámaras? Pues nada más revisarlas me encuentro una chica que entra a pedir cita supuestamente y lo que hace es coger una bufanda, echarla encima de la hucha y sigilosamente la agarra, hace que la llaman por teléfono y se va por la puerta. Tan tranquilamente, sin máis. Así. O resultado foi que levou consigo case 200 euros e claro, cando entrou pola porta, a vos saltaron vos as alarmas. No, nun principio non sospetamos nada. Claro, entra unha persoa normal, non nos saltan as alarmas e claro, ela tamén aproveitou un momento no que o establecemento estaba máis baleiro, non? Sí, la verdad que buscó el momento justo, yo creo, porque solamente estábamos mi compañera Rebeca y yo y claro, mis compañeras habían salido a comer y solo estábamos nosotras y las clientas, nada más. Claro, xa fixo aí no momento perfecto, vos tedes identificada, non, a esta persoa? Sí, a través de varias persoas tamén afectadas por este suceso, pois dímonos conta de que é a irmá dun amigo noso da infancia. Crees que o mellor por eso, non? Por eso intentamos non facer, entre comillas, non moito ruido por outra parte. Claro, este é o sentir que teñen nos establecementos Diana desta presunta ladroa. Eu creo lle preguntar tamén ás veciñas. Moi bo día. Vostede é veciña daqui da zoa? Sí, son veciña. Claro, e cal é o sentir do pobo? Home, inseguridade, porque hoxe é unha pequena cousa, pero mañán pois pode ser unha cousa maior. Claro, vemos que está todos os barrios, o sea, todos os establecementos do barrio están a ser diana desta presunta ladroa e claro, os veciños sentense inseguros. Claro.
pois iso, é o que está pasando e que realmente pois tomen un poquiño de, bueno, que fagan medidas, que tomen medidas, porque eso, o que dixen antes, hoxe é unha pequena cousa, pero mañán pois pode ser peor. Pois aí o están, a ver, este o sentir que teñen tanto os establecementos como os veciños deste barrio de Coia de Vigo. Grazas, Rocío. Bueno, a verdade é que neste caso, Patricia, o modus operandi está moi depurado, non? Desta muller que hai imaxes dela como para hacer unha película. A ver, os seus surtos. O pulso non lle tembla, eso témolo claro, e ela sabe moi ben a por que vai e faino ben, porque como vemos xa o fixo en repetidas ocasións, entonces foi mellorando a técnica. Ben, a mí o que non me parece, o que non me gusta tanto é este rol de policía de barrio, de que, bueno, temos esas imaxes, entonces publicitamos en redes sociais a imaxe dunha persoa a que estamos acusando dun delito. Esa non é a cadea, ti tes que ir e denunciar. Tes esas imaxes que efectivamente estamos vendo que son elocuentes, ademais, que non deixan moi tomarse de dúbida, vas á comisaría correspondente e denúncialo aí, porque tampouco entendo o favor de non é que coñezoa e como me dá pena, non vou á comisaría, pero poño a fotografía en redes sociais e digo, coidado, ladroa. Non debe ser así, porque non sabemos, ademais, se detrás desto se encontra algún tipo de problema, non sei se hai unha patoloxía, unha adicción por parte desta muller, entonces... Ti que ves cleptomanía aquí, Gloria? Sí, a mí soame. Ni siquiera eso. Vexo algo, ou lévame a pensar, o que nos contaron, en algo peor que a cleptomanía. Que non é que sexa boa, pero contra o que eu estou pensando... Algunha adicción, algunha patoloxía, algo, entón... Imos a solucionar máis presentando unha denuncia formal que non pola nosa beira e paralelamente intentando iniciar unha investigación e publicitando que xa digo que non sei ademais ata que punto lles pode buscar un problema esta xente que está en redes sociais publicando unha imaxe dunha persoa acusándoa dun delito. De todos modos, a ver, os establecementos evidentemente non teñen a culpa disto, pero igual unha medida de precaución obvia non ter esos petos tan grandes á vista, pero non? si... Pero, Rocío, a mí, eu comparto totalmente a idea de Patricia, porque, a ver, en realidade, claro, está claro que a culpable é a que roba, eso evidentemente, pero chama a atención ao pouco coñecemento de cales son as medidas, de como actuar ante un feito así. É dicir, ante un feito así, os grandes supermercados, por exemplo, como actúa un gran supermercado nestes mesmos casos? Pois detecta polas cámaras e o guardia de seguridade va donde a persona, colle a persona, leva a unha parte trasera, sen que ninguén vexa o que se está a acontecer, pídelle que enseñe o bolso e despois dice, ben, pode marchar, paga o produto e a segunda vez ou a terceira vez chamamos a policía. Claro. E xa está. Pero quero decir que ese é un procedimento... Bueno, chamamos a policía ou un periódico se é famosa que está roubando. Bueno, pero porque, Pepo, tamén as forzas de seguridade o que din é que se non hai denuncia, como ben estades dicindo as dúas, é que logo non podemos facer pero nada quero contra esta decir, xente, termino a idea, déxame acumulando terminar a idea. A idea é que temos esta mala costumbre de levar todo ás redes sociais. Eso é un perigo. É dicir, é como tomar a xustiza polo meu man. É que non é correcto. Non é correcto. Evidentemente, xa hai un feito delitivo, hai que coller e poñer unha denuncia. Se sabes quen é o podes demostrar, xa é maravilla, porque tes todas as de gañar. E despois os sentimentalismos, pois eu creo que hai que deixalos porque ela non nos está tendo, coas amigas da infancia, estálle roubando igualmente. Pero estás facendo máis dano ainda en redes sociais, que ademais un botín de 200 ou 300 euros que levou a última vez non está mal. Bueno, temos que seguir, estaremos pendentes desta historia, a ver como remata 12:22 minutos.